Había gañas de feira e notouse. Mareas de xente acudiron o Día de Santos á tradicional feira de Monterroso que volveu a encher a cúpula da localidade lucense de decenas de postos con produtos de tempada e típicos da comarca da Ulloa. O público respondeu masivamente desde primeira hora ao regreso desta feira típica do 1 de novembro, que ten a súa orixe na Idade Media e unha das máis populares de Galicia. O pasado ano, a crise sanitaria foi a causante de ser dos poucos anos que non viamos estas imaxes no recinto monterrosino e poucos se quixeron perder a ocasión de vivir esta popular feira que deixou patente unha vez máis o seu tirón. Adaptada, iso sí, á situación actual e seguindo todas as exixencias de seguridade para evitar contagios.